Pois moi atentos ao que denuncian os veciños do Couto en Ourense, porque din que ali hai unhas ratas de importante consideración. Aí están a ver, estas ratas que algúns sinalan que teñen o tamaño incluso dun gato, pasan como a perico polo súa casa por este barrio. Este mesmo sábado denuncian que en fronte dun establecemento do quiosco de Teresa apareceu unha rata dun tamaño ben considerable. Teresa tivo que chamar a Basilio, un parente, para que escorrentase a rata, pero o becho, lonxe de amedrentarse, o que fixo foi, pois, rebotarse a Basilio, botoulle, ensinoulle os dentes. Ollo, porque incluso temeron que esa mesma rata pudera chegar a mancar as netas de Teresa que estaban no quiosco. Din os veciños que queren solución xa, que queren deixar de ter como compañeros do día a día a estas ratas que de pequeniñas non teñen nada. Basilio, cara a cara un duelo que sufriches aquí hai uns días. Lo que sufrí hace unos días aquí. Con quen foi? Foi con una rata como un gatito. Vi por aquí y estaba ahí la ratita, entonces resulta que la hago así para ver si se iba. Intentando espantarla. Intentando espantarla, la rata lo que hace es mirarme y abrir la boca, como diciendo, como te rimes, te voy a morder. Se sienta aquí, ¿Cómo está intenta haciendo así espantarla? ruido. Así. Claro, para que se marchara. ¿Y? No había forma. Yo le seguía haciendo ruidos para que se marchara. Pero a que dominaba a situación era a rata. La rata. No. Ela seguía sentada aí. Seguía ahí E vostede, Basilio? y yo me fui para mi casa. Pero só 2 días despois do capítulo que nos acaba de contar Basilio, Antonio, vostede onte viu aquí, neste sumidoiro, a rata. Neste someteiro unha rata, viña daqui, dixe lá, donde o campo de fútbol, hacia aquí. A ver, como era o tamaño aproximadamente? Sí, grande. Unha así. Grosor, considerable. Gorda, gordita, estaba Decía alguén, mantida. mantida. Marchaba correndo ou marchaba tranquila? No, despaciño, no sin prisa. Non tiña medo elas ningún, claro. Ela moito tampouco tiña, polo que vexo. Eu tampouco, porque eu acerquei hacia para cá e botou a andar para atrás e nada, xa se marchou. Pois este camiño que seguimos nos agora, Carmen seguía outro día a rata e vostede cachouna. Sí, foi o viernes pasado, Ata que se meteu onde? por aquí. Nesa silveira, Sí. non? Cal era o tamaño dese animal? Para mí como un coello. Tamén hubo unha época que había moitas, pero eran pequenas. O sea que os roedores no Couto xa non son novidade. Para nada. Aquí, cuando cortaron toda la silveira que había aquí, que era tremendo, bajaban por aquí, Hasta este metían nivel ahí, superior, sí. y yo flipé cuando vi la rata. Voy por allí siempre. Antes tenía pánico, ahora lo superé, lo llevo bien, pero no me gusta verlas. Pánico ás ratas. Uf. Pois aquí, facendo un pouco de gancho, Sí, así estabades ti, Teresa e outras amigas un día cando de súpeto vino una señorita por aí caminando. unha señorita te chamalle... A rata. Pero unha rata xeitosa. Ah, sí, aquí son como, parecen cuellos. Sabemos que non se lle pode botar veleno a estes No, animais. Non por medo de que aquí, hoxe non porque están no colegio, pero ás tardes hai rapaces. Eu, o primeiro día que a vi, collín merez un por aí. E agora que nos marchamos, temos que ir cara atrás, vostede vai ir cara ao lado da lá? Sí, sí. Pois deixámoslo ir cara ao lado da lá. Carmen, grazas. Sí, siga, cambie de lado. Cual é a solución aquí? Pues que hagan desratización. A rata transmite moitas enfermedades. Entonces hai que botar a buscar unha solución, porque isto non se pode ver por las calles. Son un peligro, sea para que sexa.